A continuación, Xosé Manuel Carballo vai facer a presentación da publicación das obras premiadas neste certame. Xosé Manuel Carballo é un home do que poderíamos decir que disfruta de moitas virtudes. É un crego achegado á súa terra e ás súas xentes. É un profesor achegado aos seus alumnos. É humorista, escritor, prestidigitador, tenas prácticamente todas. Ten esas virtudes que fan que a xente se lle pegue de cerca. Fai 35 anos que o conozo e levo 35 anos intentando atoparlle algún defecto e hasta ahora non lle atopei ningún, pero sigo pensando que algún deberá ter, porque a fin de contas será humano, pero hasta ahora non lle din atopar. Que ben nos conservamos, Xulio, despois de 35 anos. Bueno, o xénero literario das presentacións ben o conocedes. Hai que falar solo das virtudes do presentado e descancer os defectos. Algún conócesme ou se non cambia de gafas. Ben, o caso é que procurarei ser breve, pero o máis clariño que pois. Invitaronme, acertei e cheguei. Gracias a Dios, ya que él me conduciu, que viña con un dolor de cabeza considerable, pero non me pesa. O caso é que aceptei e cheguei, e chegando dixen, Dios, pero non sei nin o que teño que dicir nin o que teño que facer. E entón alguén díxome, non te preocupes, se non sabes o que tens que dicir nin o que tens que facer, para a semana que ven nombrante delegado do goberno para Galicia. Despois de chegar fui-me enterando de que tiña que facer e era falar. Para ir anotando algo pedín un bolígrafo por aquí e a nai o tiña, pero estou nun do público e non ten carga. Tinha escrito isto, pero o último rengo xa non o escribí. De todas maneiras, agradeço que ten comparto moito. Ben, agradeço que me invitasen, porque daba a posibilidade de estar aquí, onde xa estive o ano pasado, e vou vendo caras conocidas, aunque pois un vai vendo tantas caras que a veces, falando en términos informáticos, hai que vaciar o disco duro. Pero atópame con moitos amigos e aceptando respondo á petición de algúns e dame a oportunidade de pagar en parte unha deuda de gratitude e de cariño con Irene e cos fillos de Manolo e con Manolo mismo. Digo só en parte porque non me vou esforzar moito por pagala na totalidade, xa que San Paulo dicía non debades a nai de nada máis que amor, e entón un chisquiño de amor e íbolo seguir dentro. Ben, e tamén me dá a oportunidade para asistir á presentación deste libriño e á entrega de os premios aos premiados. Eu penso, amigos, que asistir ao nacemento, ao bautizo ou á presentación en público de un libro, aunque non seña máis que de 47 páxinas, pero as páxinas dependen tamén do tamaño da letra, e a letra é pequena. Pero é algo importante na vida, sobre todo cando ese libro tampouco non é o froito de quen non escribe porque ten que dicir, senón que dice porque ten que escribir, que deso tamén pasa. Sobre todo aqueles que cobran por escribir, non sempre se paran a pensar moito o que teñen que dicir. Neste caso, é a conxunción dunha serie de traballos premiados os que eu non teño que valorar, xa os valorou o xurado. E, sí, agradecer aos premiados e aos non premiados a súa participación neste certame e noutros en que poidan participar, porque coa participación valóranse os certames. Agradecer a cada un dos premiados, especialmente a don Salvador, que recorrese ese camiño desde Murcia, pero pagou a pena. Ah, que sí.
poña a traducción simultánea. Valió la pena. Bueno, e logo tamén me atopei con un amigo que eu non conocía, pero éramos xa amigos desde hai moitos anos, Piñeiro. E co da Costa da Morte, pois que nos sentimos especialmente solidarios ao largo deste ano. Ben, pareceme que prometían ser breve, e, bueno, xa faltei a promesa, pero non vou aplicar a da abstinencia. Desde que comías algo que fose un cachiño dispersando así de chorizo, xa podías comer un lacón, como estaba xa. Entón, pareceme que, independentemente do valor literario dos traballos que teñen moito, pero tamén nesto dos certámenes hai que relativizar un pouquinho, tanto cando se gana como cando se perde, verdad? Porque ao mellor un xurado distinto igual premiaba a outros porque había outros valores. Así que iso non quer dicir que os outros non o merezades, pero ao mellor algún outro tamén o merecía. Pasa o mesmo que a nosa oposición soubera máis, plazas aprobaban máis. Ben, entón pareceme que sobre todo é importante que nos axudedes a conservar a palabra falada e a palabra escrita, porque me parece que están nos expropiando a palabra, e a palabra é fundamental, tan fundamental que cando Xoán, e iso pois encaixa co que estamos celebrando, cando San Xoán, o evangelista, quixo mostrarnos a encarnación, díxonos que o verbo, a palabra, fíxose carne e plantou a súa tenda entre nós. A palabra é fundamental. Tamén dice, algúns non nos recoñeceron, eu pareceme que nestes tempos están nos expropiando da palabra, porque cada día costa máis falar. Por iso vedes que nos mensaxes xa non se pon quero, que ponse cute. Tampouco non se pon versos, ponse ou bicos, ponse BS. E biquiño xa non se pon porque había que poñer unha Q a maiores. Xa non digamos a linguaxe de internet que nos vai constriñindo, así vamos perdendo a palabra. E xa vedes, o mismo con pouquiñas palabras descríbese a Torre Eiffel, unha escultura, un cuadro de pintura e unha moza guapa, e unha experiencia gratificante, basta con dicir Chachi Piruli ou Guai del Paraguai. Ben, entón están nos expropiando a palabra. Por razóns económicas, pero tamén por outras razóns económicas están nos expropiando da palabra a televisión. Enmudecemos os da casa para que falemos de fora. Os que máis sufren son os vellos e os que máis perden somos nós. Por iso todos cantos nos axuden a valorar a palabra e a conservarla, teremos que estarles eternamente agradecidos. E Orestes Manuel Orestes foi un deses que nos axudou a valorar a palabra, a cultivala e a través da palabra expresar sentimentos. Os que ganaste este certamen, polo que veixo, entendes o que decides. Manolo entendíase ben o que dicía e o que quería dicir. Hai algúns escritores que non me meto a criticalos porque non os entendo. E digo, eu para escribir para mí solo chegame pa agenda, para publicar, será ben que me entendan os outros. Ben, remato xa. Remato tamén animando, como xa fixo Julio Giz, a este alcalde e a outros alcaldes, a este e aos que veñan e aos dos alrededores, a seguir invirtindo en cultura. Eu tamén son do mundo rural e sei que moitas veces o primeiro que se demanda a un alcalde é que faga camiños ou que axuda a conservalos, e os camiños son necesarios. Pero a cultura sin facer, sin abrir directamente os camiños, fai que señan máis anchos, que señan máis abertos e, sobre todo, que nos levan ás portas dos vecinos. Por iso, alcalde, creo que invertir en cultura non é perder o tempo. Grazas.